Imos adiante, máis temas, máis asuntos. Empezamos co turno de entrevistas. Hoxe, e luns, a eso das 12:10, falaremos dun tema, un só tema. Habitualmente temos dous asuntos case sempre en Hai Debate, pero hoxe falaremos dun que abordaremos agora na primeira entrevista tamén co presidente dos populares, Borja Verea. Pero hoxe falaremos da zona tensionada, zona de mercado tensionado do aluguer. Que significa a aprobación anunciada hai poucos días por parte da Xunta a petición do Concello de Santiago? Bueno, pois queremos saber de que vai todo isto. Analizarémolo coa presenza do BNG, Compostela Aberta, Partido Popular e PSDG-PSOE a partir das 12. Esa lembranza que fago tamén a toda a xente que nos sigue nas nosas redes sociais. Borja Verea, presidente dos populares en Santiago, moi bo día. Bo día. É candidato do Partido Popular para os comicios do 27 polo Partido Popular en Santiago de Compostela. Así o anunciaba Paula Prado o outro día en sede parlamentaria, señor Verea. Eu sigo traballando igual que dende o primeiro día, non? Cando hai rumores dun lado e rumores do outro, nós temos unha estrategia seria, unha estrategia consolidada e que está dando os seus beneficios, non? Bueno, pois aí imos vendo como enquisa tras enquisa, semestre tras semestre, pois achegámonos cada día a esa maioría absoluta, non? Por lo tanto, cando me fan esta pregunta, eu sempre digo o mismo, non me interesa tanto de candidato como alcaldía. Por lo tanto, o meu objetivo é ser alcalde de Santiago. Lóxicamente pasa por ser candidato, pero eso xa lle corresponde a outros órganos. E, bueno, encantado que a secretaria xeral, que o presidente, pois vayan xa perfilando e falando desa posibilidade. Agora ben, o que é a candidatura oficial, pois como sempre digo, haberá que esperar a que se faga ese acto formal, non? Bueno, ten que vir unha hecatombe para que se corrixan eles mesmos. Paula Prado decía en sede parlamentaria que cando a partir de 2027 Borja Verea sexa alcalde, ese foi o argumento, non fai falta ler entre liñas, que con toda a probabilidade vostede será o candidato para 2027 e buscar esa maioría. Falamos de algún asunto que está de actualidade e que tivo moitísima controversia. Agora as redes sociais moitas veces sirven de foro, de testear pois como vai todo, dende un punto de vista case sempre negativo. Me custa moi pouco escribir algo en negativo, custa máis escribir en positivo nas redes sociais, unha visión que eu vexo. Sacamos o tema de Moncho Reboiras, unha estatua que se inauguraba, que a vostede pois non lle acaba de gustar polo que simboliza. E dixo hai pouco en nota de prensa que cando sexa alcalde no 2027 unha das primeiras actuacións será retirar esa homenaxe. Sigue mantendo esa aseveración. Sí, eu quero falar claro sobre a estatua de Moncho Reboiras, non? Hai moita xente que está en contra, hai xente que está a favor, e despois hai moitísimos santiagueses que teñen pois unha idea tan sinxela como que hai problemas moito máis importantes en Santiago por resolver que andar poñendo estatuas, bandeiras ou simboloxías que non unen, todo o contrario, dividen. E aí está o exemplo. A cidade ten un debate nas redes, pois mal educado, como é habitual, pero hai un debate, e, por tanto, a cidade está dividida por esta cuestión, non? Por lo tanto, eu díxeno e manteño, non? Poñer unha estatua no centro da cidade, nun sitio tan simbólico como Carreira do Conde, que non ten consenso, que está dividindo, que está xerando conflicto, non ten ningún sentido. E, por lo tanto, manteño o que digo, se teño esa maioría suficiente para tomar esa decisión, pois en maio de 2027 retirarei a estatua, lóxicamente, por esa falta de consenso, por esa falta de transversalidade, e porque unha estatua nun sitio tan simbólico no centro da cidade, pois ten que ter ese beneplácito maioritario da cidade, e ademais hai santiagueses e santiaguesas que merecen estar en sitios simbólicos, non? Eu, antes de que a puxeran, un ou 2 días antes, lancei un reto que todavía non me respondeu ninguén. Cal é a vinculación de Moncho Reboiras con Santiago? Pasaron xa 10 días. Cal é a vinculación de Moncho Reboiras con Santiago, máis alá, pois de ser un
un activista da UPG e do BNG, un sindicalista da UPG e do BNG, que, volvo a decir, non ten ningunha relación, ningunha vinculación con Santiago para estar e poñer unha estatua nun sitio tan simbólico. A retiraría desa zona e a ubicaría noutra zona ou o retiro sería... Pois é unha cuestión que non valorei. Hai que retirala dun sitio tan simbólico que está xerando un problema tan, bueno, pois un problema de discordia, bueno, simplemente hai que ver os debates que se están suscitando. Non, unha estatua que non une, unha estatua que divide, unha estatua que non ten consenso, un personaxe pois que está xerando unha división pois que non existía. Simplemente hai que falar coa xente, escoitar, ver os medios de comunicación, ver os medios sociais, e, bueno, pois un problema que non existía. E, en vez de solucionar problemas, están xerando outros. Estánlle chegando opinións de todo tipo, as redes sociais moitas veces son esa canle de que nos chegan. Hai algunha persoa que se pasou da liña? Hai unha persoa que increpou dun xeito que non é o que se agarda? Nas miñas redes sociais? Sí, nas súas redes sociais. Nas miñas redes sociais, é que se fa o caso que poñen as barbaridades que poñen nas miñas redes sociais, non salgo da casa, claro. Por tanto, tamén é certo que nunca bloqueo a ninguén. Son unhas redes abertas, eu son un personaxe público, e, polo tanto, total liberdade para poñer barbaridades como poñen todos os días nos meus perfis particulares, como nos medios públicos cando poñedes algunha noticia miña. Polo tanto, eu, en ese sentido, non bloqueo a ninguén, ponse auténticas barbaridades que aí están, pode seguilas todo o mundo, e tampouco lle fago demasiado caso. Debería facerlle caso e tomar medidas para deixar de dar por normal insultos e descalificacións que outros alcaldes, outras formacións aquí da nosa contorna o levaron á xustiza. Vostede non quere entrar nese... Non quero perder o tempo en esas cuestións. Eu, cando pois unha persoa dedica o seu tempo pois para insultar de xeito tan grosero, bueno, pois as barbaridades que poñen nas redes sociais, pois o que opino que son eles mesmos os que se retratan, non? Tamén é certo que a maioría pois non pon o nome nin o apelidos. Normalmente son trolls ou, bueno, xente que se esconde en perfis anónimos, pero como dicía Álvaro, se lle fago caso ás barbaridades das redes sociais xa dende hai moito tempo, é que non saía da casa. E tampouco bloqueo, mira, total liberdade. Eu son un personaxe público, fago declaracións todos os días en todos os medios de comunicación. As redes pois son activas porque intento facer un diario de abordo de todo o que vou facendo ao longo da cidade, e total liberdade para que a xente poida poñer o que queira, e se uns son máis maleducados, pois tamén aí queda. Intenta trasladar esta calma, esta prudencia ao seu entorno máis cercano? Sí, bueno, para que non lle preocupe o que a vostede non lle preocupa. Bueno, quizáis a outras persoas do seu entorno poden lle preocupar ese tipo de descalificacións que traspasan calquera liña de opinión. Sí, é certo que, bueno, pode... Bueno, eu creo que a xente me ven a mí o meu entorno persoal, se me ve tranquilo, pois é tan tranquilo, e profesional, pois xa saben tamén que isto é política, que non estamos, pois, que hai que asumir estas cousas, non, con certa normalidade, non? Como digo, son xa tanto tempo poñendo tantas barbaridades que casi un acaba normalizando. Non sei se é unha boa decisión a que estou eu tomando, e debería de seguir as de outros que están levando outros compañeiros, pero, bueno, así o fixen do minuto 1, non bloquear a ninguén, por moi bárbaro que sexa, e intentar leválo con esa normalidade, asumindo que son un personaxe público. 40 anos de abandono en algunhas rúas de Santiago de Compostela. Isto é un titular ou realmente 40 anos, se nos quitamos 40 anos de enriba, éramos cativos, íbamos a 40 anos de verdade de abandono de algunhas zonas da capital de Galicia, do noso municipio. Sí, pois eu con 40 menos tiña 6, o sea que sí, que rapaz. Andamos aí, sí. Pois é a realidade do que nos trasladan, e, polo tanto, eu fago de altavoz dos veciños, non? Outro día estivemos no barrio de Sar, pois nunha zona onde vivían 40, 50 veciños,
pois todos confirmaron que máis alá de algún rebacheo mínimo e casi que insultante, pois esa estrada, prácticamente dende que se fixo, por ali non pasou ninguén. E claro, pois hai que dicilo, porque senón pode parecer que non é certo, e aí están os veciños para confirmarse o que nos trasladamos como altavoces da xente que é o noso traballo, ir ali onde hai un problema e trasladalo. Pois así é, non é un titular que busque atención, senón un titular que é un notario da realidade. Pois zonas de Santiago onde máis alá de, como digo, de rebacheos case que insultantes, por ali non pasou ninguén. Viven moitas familias. Outro dos temas que tamén están a preocupar é o peche por cuestións de seguridade. Hai 400 efectivos traballando no aeroporto de Santiago de Compostela, un peche que está en previsión de 35 días, a ver se a primeira obra que se realiza en tempo, en forma, que isto é outra. 35 días estáse cubrindo con autobuses, Alvedro e demais. Coñecemos que neste primeiro semestre a caída é en picado por distintos factores. O tema do turismo que sigue estando en plena actualidade, que uns defenden que Santiago está máis aliviada con un turismo sustentable que lle chaman, e outros que están preocupados porque estamos perdendo unha das principais fontes de riqueza e de movimento da economía de Santiago como capital galega. Os datos, insisto, recentes, sigue en descenso a xente que nos visita, sexto mes consecutivo. O descenso comezou antes do problema do aeroporto, non? E ten uns culpables claros que deberían de dar a cara, non? Todos os ointes de Radio Líder, creo que ningún ointe poderá negar que dende o minuto 1, Goretti San Martín, BNG e Compostela Aberta, dende que tomaron posesión, as mensaxes foron clarísimas, non? O turismo masificado, turismo excesivo, turismo que sobra, hai que cortar isto, é un descontrol, trasladaron unha imaxe irresponsable e completamente equivocada de Santiago, non? Un mensaxe duramente turismofóbico, sen matices, sendo moi claras. Era lexítimo, é lexítimo. Que pasa? Que cando empezan a vir maldadas, empezan a caer os visitantes, empezamos a ter datos alarmantes de ocupación, por primeira vez na historia hai máis ocupantes en Coruña que en Santiago, pois o que voto en falta é a Goretti San Martín, ao BNG e a Compostela Aberta aplaudindo e dicindo isto é o que queríamos, menos xente, menos ocupantes. Eran eles os que decían que menos cantidade, que isto era un auténtico agobio, aquí non se podía estar. Foron eles. Que medidas turísticas fixeron nestes 3 anos? Porque non se quedou a turismofobia só na terminoloxía, no relato, nesa irresponsabilidade. E que a súa medida estrela, importante lembralo, foi poñer a 3 persoas polo casco, pola zona bella, cun sonómetro para medir o ruido dos turistas. Esa foi a medida estrela dun goberno pasado de rosca completamente, nunha turismofobia case que infantil e ridícula, non? Outra, os 10 mandamientos, había que eran maleducados aquí todos os turistas, non? Por tanto, había que educarlles, porque claro, viñan aquí cunha falta seria de formación e de educación, non? Bueno, pois este é a caricatura de goberno da alcaldesa que atacou directamente o turismo. Por tanto, agora que están caendo os datos, que temos menos xente, que hai alarmas na hotelería, na hostelería, por que non están aplaudindo e dicindo conseguimos o que queríamos, que non viñeran os turistas? Eso é para o que traballábamos e para o que fixemos unha serie de estrategias. Non están facendo eso. Agora intentan poñer unha careta de preocupación, de botarlle a culpa aos outros, que o aeropuerto, que a Xunta, que non sei que. Non, mire. Vostedes son as principais responsables, este goberno é o principal responsable do que está pasando co turismo, que parecía xa difícil, cargarse a industria turística nesta cidade. Pois mira, meteronlle tanto dedo no ollo que están xa case que conseguindo.
Decía aquí outro día o conselleiro de Xuventude, Cultura, Lingua, José López Campos, facíalle unha pregunta se Santiago de Compostela como capital debería ter outra atitude, non? máis proxección cultural, e dicía o conselleiro que Santiago non está realizando unha boa labor no tema cultural, que non está aproveitando todo o seu potencial. Comparte esta visión un pouco vencellada a ese turismo cultural, un turismo de grandes eventos deportivos, de grandes congresos, que esa perda que tamén algúns estamos a percibir. Claro, que non é que o diga eu, o que o diga o conselleiro, é que está na rúa, está nas empresas culturais, están nos datos, de que non é opinable, están nos datos. Por que Coruña, que non é unha cidade cunha industria turística sólida, non é referente como somos unha cidade líder, unha cidade referente, cunha industria turística potentísima, de máximo nivel, como é que ten máis ocupantes, máis visitantes que Santiago? Haberá que facer esa pregunta. Non vale a decir, non, que ali non lles afectou Ryanair igual que en todos os sitios onde marchou. E ali choveu igual que aquí. Non, tampouco vale a climatoloxía. Bueno, pois porque está apostando e utilizando todas as potencialidades da cidade, da Xunta de Galicia, hai, unha estrategia que é perceptible. Que pasa en Santiago? Pois que se dedicaron 3 anos a atacar o turismo, a olvidarse dos visitantes, a decir que aquí sobraban, que non viñeran demasiados, e que ademais eran uns maleducados. E cando xa tes ese, se a túa prioridade é esa, como vas a ter unha boa programación cultural para atraer xente se non queres que veña xente? Non queres que veña xente. Como vas a ter unha programación potente, de máximo nivel europeo, para competir, xa non coas cidades galegas, é que Santiago tiña que estar competindo coas principais capitais europeas, porque ten esa potencialidade. Bueno, pois volvo a dicir o mesmo, non? Un goberno de BNG e de Compostela Aberta e unha Goretti San Martín que conseguiron o que querían, ou están a conseguir o que querían, que non veña a xente. Algúnha recomendación de cara ás festas da Ascensión e do Apóstolo? Sentido común, que parece que está faltando nas últimas programacións. Bueno, pois estamos falando da estatua de Moncho Reboira, estamos falando de domingo tras domingo a alcaldesa en manifestacións ideolóxicas e despois, pois unhas festas que parece que están máis enfocadas únicamente a eles que a toda a cidade. E, pois a ver se en algún momento pois impera o sentido común, con que sexa un pouco máis equilibrado, creo que xa todo o mundo aplaudiría. Xa ninguén a estas alturas, a pouco das eleccións, espera ningunha sorpresa. Hoxe temos en aí debate a partir das 12:10 un único tema, que é esa declaración por parte da Xunta, esa aprobación por parte da Xunta de Santiago de Compostela como zona de mercado tensionado do aluguer, como se denomina. Habrá tempo para escoitar a oposición. Acábanme de confirmar que Compostela Aberta, por un problema de saúde de María, que lle mandamos un bico, e problema da Xenda Xan non vai estar presente, agardo que si as outras 3 forzas, pero que nos pode adiantar desa visión que ten o Partido Popular nesa aprobación? Primeiro, o problema da vivenda é o principal problema que ten hoxe Santiago. E o Concello ten moito que decir nas políticas de vivenda. Por tanto, lancei unha pregunta hai semanas, hai meses: que fixo este goberno en materia de vivenda? E a resposta, pois é, nada. Hai algunha vivenda pública municipal dende que chegaron posta a disposición? Hai algún alugueiro público municipal posto a disposición? Que hai da empresa pública que ian a constituir? En a que todos estábamos de acordo, por certo, non fixeron absolutamente nada. O máis grave, Álvaro, todas as cidades, Pontevedra, do BNG, Coruña, do Partido Socialista, vilas como Carballo, tamén do BNG, todas as cidades e vilas cederon o seu solo público á Xunta de Galicia para que construíse vivenda pública. Vivenda 100% pública. Que fixo o Concello de Santiago? Mercantilizar ese solo. Vender ese solo. Ten 5 millóns nas contas bancarias, moi ben, están moi ben que estén ali eses 5 millóns, e agora que? Noutras cidades están xa construindo vivenda pública, e vivenda 100% pública, que este non é un matiz menor, moi diferente das cifras.
co modelo que estou falando de cesión do solo público para vivenda pública pola Xunta de Galicia, un piso de 80 metros cadrados pode estar alrededor de 100.000 euros, porque vai subvencionado por parte da Xunta de Galicia. Co modelo de Goretti San Martín e do BNG de mercantilizar e de vender, como hai que replicar o prezo do solo, pois vai a estar ese mesmo piso en 180 ou 200.000 euros. Esa é a diferencia. Entonces, agora o que propoñen é dicirlle aos propietarios a canto teñen que alquilar os seus pisos. Vai haber unhas cifras e todo o propietario que queira alquilar o seu piso pois ten que facelo nesas tablas que van a decidir. E nós o que decimos non por ideoloxía, senón por datos. Que pasou noutras cidades? Imos a comparar. Como non somos os primeiros, podemos comparar. Bueno, pois temos Coruña aí. Os propietarios están retirando os pisos do mercado. Non os poñen en alquiler, retíranos, mándanos a estudiantes ou a persoas que veñen 6 ou 7 meses, pero quitan as familias. O alugueiro tradicional está desaparecendo. E termino, Álvaro, cun dato que é demoledor. En Coruña, creo que hai 300 concellos en toda España que fixeron isto, e ningún funciona. Coruña, o máis cercano, fixo hai 6 meses. Que pasou despois de 6 meses? O 55% dos pisos que estaban en alquiler na Coruña fora do mercado. Retiráronse. Bueno, pois se queremos ter os precios topados, pero que non haxa pisos, pois creo que ese non vai ser o camiño. E os responsables das consecuencias serán eles. Pois teremos a visión tamén dentro dun anaquiño de outras forzas, outras aristas ideolóxicas dentro do contexto do Pazo de Rasoy a partir das 12:10 aproximadamente. Ten rolda de prensa agora nun anaco? Sí, nun ratiño, sí, agora nunha hora exactamente. Abordará algún destes temas? Algún outro? Trataremos estes temas e tamén, lóxicamente, o colapso económico da cidade, non? Tema facturas, tema economía en sí mesma. Con ese retraso, o concello que máis tarda en pagar as facturas de todo Galicia. Non. Xa estamos... Estamos moito peor xa que Ourense, non? É a alcaldesa que leva moito tempo, Goretti San Martín, sendo a máis morosa de todas as cidades, por riba do concello de Ourense no prazo de pago a proveedores. Bueno, pois graciñas por vir. Borja Verea, presidente dos Populares, candidato, de momento non oficial, pero sí a todas luces, do Partido Popular á Alcaldía de Santiago polo PP. Graciñas. Un placer estar en Radio Líder. Gracias.